represión. Hordas batendo no chan este son. Somos chacais obeando a canción ancestral, a chamada da revolución. Has de cantar, meniña gaiteira, has de cantar, que morro de pena co son da gaitiña, co son do tambor. Che pido que cantes, meniña, por Dios. Luz Fandiño é revolución. Vive a súa nenez e adolescencia baixo a represión da ditadura franquista, que a levará a emigrar primeiro a Bos Aires e logo a París, lugares nos que a lectura e a escrita se converten para ela en liberdade. Luz volta a Galiza como poeta da dignidade, da soidade e da terra. Convértese nunha muller de referencia no artístico e no ideolóxico. SES é insurxencia. Comeza a súa carreira artística no 2011 bebendo da tradición musical galega. Compón letras para 7 discos que a levan a xirar polo Estado e por países da América do Sur. A forza e a enerxía das súas cancións levan a cantautora a consagrarse como referente musical en galego e muller combativa. Elas son artistas feministas, cun marcado carácter e referentes para a mocidade galega. Unías unha forte amizade, respecto e admiración mutua, e tamén por Rosalía de Castro, da que falarán neste espazo actual e en movimento onde a insurxencia e a revolución falan. Xamais dominou na miña alma a esperanza da gloria, nin soñei nunca con loureiros que oprimisen a miña fronte. Só cantos de independencia e liberdade saíron dos meus beizos, aínda que arredor sentira, xa dende o berce, o ruído das cadeas que debían aprisionarme para sempre. Porque o patrimonio da muller son os grillóns da escravitude. Eu, sen embargo, son libre, libre como os paxaros, como as brisas, como as árbores no deserto e o pirata no mar. Que para ti, Rosalía? Rosalía, para mí, é a miña terceira nai. Sí, de verdad, é todo, Rosalía, é moito máis do que eu poida decir, pero que foi coa que eu empecé a escribir en galego. En Bos Aires? Quen xa recomendou ou chegaches a ela por casualidade? Pois aínda non cumplira os 20 anos. Claro, falar de 20 anos de hoxe non son aqueles. Íbamos ceguiñas, como a toupas. Parecíanos Buenos Aires estaba a volta, da ría. Descubrín a Rosalía, a muller de unha coraxe incrible, que aínda hoxe hai poetas, homes e mulleres que non queren recoñecerlle a valentía que tivo. Só con tres poemiñas de Rosalía defínena moi ben. A xustiza pola man. E que vamos a decir? Si estamos sufrindo. E cales crees que son os outros dous poemas? A xustiza pola man? Cales máis? Castellanos de Castilla. Castellanos de Castilla. A gaita galega. Crees que Rosalía sería valorada se tivese sido home en vez de muller? Entón sí. Un pouquiño había no respetar. No? E non aplicarlle eso de chorón. De chorón, exacto. Ou de santío. Exacto. Sí, porque eu penso que a día de hoxe, mira que Rosalía escribiu Cantares no 63, o texto que acabamos de ler é do 58, estamos falando de case 200 anos, porque estamos en 2021, non? Aínda a día de hoxe, penso que no século XXI, bueno, con toda seguranza, poderíamos decir que non houve ningunha muller da literatura galega ou da cultura galega que escribise ca belixerancia que escribiu Rosalía, co grado de
de posicionamento explícito, Total. político, social, cando di, por exemplo, Probe Galiza non debes chamarte nunca española, non? Isto, hoxe estaría primeiramente imputada. Oxe, se Primeiramente non imputada. se suicidaba. Suicidábana. Sí. Eh? Bueno, polo menos suicidábana editorialmente. Cando menos editorialmente. Non tería sido como a ti, dos que a poeta daqueles, non, os que nunca reciben premios nin nunca son publicados, probablemente. O que pasa que o tempo pasou e con esa co beneplácito do paso do tempo, digamos, todo se perdoa. Aparte de porque se enmascara como ti moi ben dis, non? Creo que como que se trata de miña xoia, non? Unha tía que a día de hoxe non creo que haxa persoas na cultura, nin mulleres nin homes, na cultura galega que se posicionen como se posicionou Rosalía hai 200 anos. A nivel político, nese sentido, no? Con moita... Eu creo que quizás ese é o que máis se intentou anular de Rosalía, a belixerancia que escreve moitas veces, non? Por exemplo, cando di, pois, non sei se nas literatas ou en Lieders, agora mesmo non me lembro, cando di, non, que ela se nega a considerarse inferior a un home porque ela ten a mesma carne que os homes, está feita de osos e de carne igual que a eles e que non é menos que a eles, non? E que lonxe de aceptar as súas injustizas, os tratará ca mesma injustiza ou con máis injustiza das que se considera tratada, non? Este tipo de declaracións son moi escondidas, non? Están moi escondidas porque para facela políticamente correcta o que se fixo foi branqueala de algún modo, non? E branqueala vendendo a imaxe que se ten que vender de toda muller que é de muller sumisa, de muller calada ou non sei, complacente, non sei. Ti que dirías a este respecto? Mira, sempre estive en algún coro cando era nova e cando non era tan nova tamén. E o director que tiñamos do coro, bueno, decía, bueno, tanto que se di de Rosalía e non podía pasar sin un home, porque aí está San Antoniño, dame un homiño, anque me pegue, anque me esfore. Non entendeu en absoluto a retranca nosa e a retranca de Rosalía, que Que era unha denuncia. maravillosa. Exacto, era unha denuncia total cara a esa idea de que unha muller non podía pasar sin home, pero bueno, ela mesma decía en literatas que ela o sufriu, non? Cando decían nas literatas que en Carta de Eduarda que si unha muller escribía para a sociedade iba a ser o seu home quen escribise por ela, non? Todo o mundo iba a pensar que era o seu home quen escribía por ela para facela inmortal, e ela sufriu isto, non? Porque ti sabes que moita xente dixo que a autoría de moitos dos poemas de Rosalía non era dela, que era de Murguía. Que era de Murguía, por favor. Bueno, ir á corte e matalas todas. A capacidade que pode ter unha nena de achegarse á poesía é limitada, lóxicamente, ou un neno, non? Pero aínda así, recordo que sí que había certas figuras, pois, nas que eras capaz de, digamos, eras capaz de abranguer, non? De abrazar, pois, eso sí, se eran figuras pois consideradas pois máis rebeldes ou máis libres, máis librepensadoras ou librepensadores, non? A figura de Rosalía eu recibina nun primeiro momento, como ti dis, é dicir, a figura, pois case como eso, como da muller melancolía, non? A muller melancolía, a muller saudade, a muller tristura, a muller quietude, non? Desprovista, exacto, desprovista de todo o discurso propio, máis alá de adiós ríos, adiós fontes, non?
desprovista de toda entidade intelectual, de toda... E así foi como ela chegou, e pasou, evidentemente, sin pena nin gloria, porque me presentaron sin pena nin gloria. Porque chegou como me presentaron, que era unha señora que estaba aí no seu pazo, que cantaba as flores, e as pombas, curiosamente, o que ela decía que cantaban outras, pero non eran. Cando empecé a estudar despois a carreira e iso, e a coñecín de verdade, eu lembro que o que sentín foi rabia, principalmente, non? Porque temos a nosa Virginia Woolf aquí, non? O mesmo que Virginia Woolf trata nun Cuarto deseo, non? A reivindicación, pero xa unha reivindicación, sí, elegante, sí argumentada, porque ela o era, pero explícita, é dicir, explícita e a veces ata con un toque de certa... creo que o que máis se escoita en Rosalía moitas veces é rancor, tanto pola humillación que moi consciente da humillación... Clasismo. Sí, do clasismo que sufre Galiza, moi consciente da humillación que nós sufrimos a nivel nacional e a nivel de xénero, é dicir, ela como galega e ela como muller, non? E isto unha vez o descubres e ves que non só na escola, no instituto, senón que nas universidades, non sei se se tapa, pero desde logo non se bota sobre toda a luz e non se sigue botando toda a luz que se ten que botar sobre ese apartado porque non convén, e non porque non conveña a nivel nacional, senón porque non convén a nivel de xénero, porque a cultura sigue estando escrita por e para homes, a universidade sigue sendo unha institución masculina, en que a figura de Rosalía convén moito máis como figura secundaria, por así decirlo, que como figura líder, non? Obviamente, Castelao, hombre, goza de toda a miña admiración e amor, pero a miña pregunta é que tería pasado se Rosalía enunciase todo iso tantos anos antes, sendo un home en vez de sendo unha muller. Non só se España a trataría igual, senón se desde o nacionalismo galego, desde as élites culturais e académicas galegas se trataría a figura de Rosalía do mesmo modo, porque creo que aínda sigue sendo inxustamente tratada, incluso non na escola, que por suposto sí, senón tamén nas universidades. Creo que non se encomia todo o que se ten que encomiar e que non se ensina e se valora a súa rebeldía todo o que se ten que valorar. Esa é a miña opinión. Sobre todo, eu sentíme enganada como muller, que se me, digamos, que se me privase de ter un referente feminista defensora neste caso da identidade galega como era Rosalía, e que se me ensinase un invento que a eles lles ven estupendamente que existe. Que fai augas por todos os lados. Corrunchos, non? En que momento aparece a luz que nós coñecemos? En América? Non, xa antes. Antes? Porque xa a miña nai xa me preparaba, xa me decía as cousas como eran, e miña aboa, que non sei de onde sacaba os libros, entón, cando tiña un deses libros prohibidos. Pero entón ti, o sea, ti o amor polos libros xa xo inculca a tua mamá e a tua avoa, inculca ese amor pola cultura, o amor pola lectura, todo iso. Pero despois, en que, o sea, por exemplo, cando ti lees a Rosalía, ela que che aporta? Que descubres con ela? No momento en que empezas a ler alguén que non só ama a túa terra como ti a amas, que defende a túa terra como ti a defendes, senón que ademais é unha muller. Non é un home, que era o que ti estabas a feitar, como todo o mundo, e desgraciadamente segue a ser así. Pero no momento en que descubres unha voz feminina, que é unha referencia, non? O sea, recíbela como unha referencia, como un espello en que mirarse ou unha estela que seguir, por así dicirlo. É que
Porque que, perdona, Sí. Luz, cal é o primeiro poemario que les dela? Entendo que cantares gallegos, non? Ah, sí. Bueno, La Flor dixeches, O bibliotecario do Centro Galego Sí. foi o que me puxo as obras de Rosalía na man. pero cantares ou follas, non lembras cal dos dous? Cal dos dous primeiros leches, follas novas ou cantares galegos? Lembras iso? Ai, eu sei que o lín todo. Pero non te lembras cal foi así o primeiro Bueno. o primeiro poema que te impactou, que dixeches, Xa. hostia, este, Bueno, lembras? foi claro, pero foi coa miña entrada na biblioteca do Centro Galego, porque había un expositor con un libro aberto e era un poema de Cabanillas que se chamaba O Carro. O carro. Mm. Lévame no carro leva, non? Lévame no carro leva, ese poema. Entón, é claro, se lévame meu carro, leva pola meiga terra nosa, Que a miña alma saudosa, lonxe dela non se fai. Bueno, eu Que bonito vinme en ese carro. Non me leves a Castela que non quero nada dela, xa que a renegou de nós. E dille aos irmáus que atopes, que nas mans dun homenteiro o estadullo carreteiro non lle ten medo o fusil. Isto beber, bebe. Sí, digo que queres emborrachar. E mira, e o primeiro de Rosalía que leches e que te aprendeches? Castellanos de Castilla. Castellanos de Castilla. Castellanos de Castilla. Tratade ben os galegos cando van como as rosas. Cando ven, ven como negro. Hai unha voz xeralizada de que Rosalía era unha muller triste e amargada e todo o contrario. Unha muller que non tivo nenez, todo o contrario. Rosalía realmente está por descubrir. Así falaba Maruxa Villanueva de Rosalía no 1998. Maruxa Villanueva foi actriz e cantante na Argentina que acolleu na emigración e tamén unha das principais referencias culturais e artísticas dende a diáspora. No 1962 retorna definitivamente a Galiza. 9 anos despois, o padroado da Casa Rosalía proponlle atender a Casa Museo, que se converterá no seu fogar. Maruxa e Rosalía non son coetáneas. Aínda así, do respeto e da admiración da actriz cara a escritora, nace unha conexión que traspasa o século, que nos fai querelas presentes e simultáneas. O tempo de Maruxa ata a súa morte foi tempo de dedicación, de estudo e preservación dun legado e dun patrimonio que hoxe segue vivo para todas nós. Creo que Rosalía sigue desgraciadamente dependendo de que nós queiramos descubrila. Sigue dependendo de que cada unha de nós teña a necesidade de descubrila e a necesidade de facerlle xustiza, porque Galiza aínda non lle fixo xustiza a Rosalía de Castro. E que Rosalía non é flor dun día, é unha roseira que pode dar moito. O feminismo non é que nos poida valer para o noso legado, é que é absolutamente imprescindível, porque a día de hoxe, desde Rosalía, hai moitas cousas que non cambiaron. É imprescindível, primeiro, o continuo exame. O sea, que incluso as persoas que consideramos que temos moito máis deconstruído a nosa educación, o noso pensamento, o noso ideario, se somos rigorosas, vamos ver comportamentos machistas en nós mesmas a diario. Que un avance neste sentido pasa primeiro por unha autoexixencia continua e firme, é dicir, en que cada vez que fagamos un análise sobre o que canta, escreve ou crea ou fai outra muller, o fagamos
pensando se avaliaríamos igual se fose un home, non? Isto é moi complicado, porque temos tan inoculado as gafas patriarcais que incluso para min é doloroso ver como moitas veces caio en análises machistas e incluso en comentarios machistas, non? Obviamente moito menos graves que hai 10 anos ou 20 anos, pero sigo caendo, non? Realmente se queremos que algún día naza unha nena, unha Rosalía, que sexa tratada coa xustiza e coa admiración que se merece, eso pasa porque nós, a día de hoxe, xulguemos, valoremos as mulleres que temos ao carón e, sobre todo, transmitamos ou falemos desas mulleres ás que veñen despois e aos que veñen despois coa xustiza que se merecen, porque senón, obviamente, nunca vai nacer a muller que goce de plena igualdade, non? É que no feminismo, que non cabe duda que a resposta das mulleres asustou moito, moitísimo. Pensaban que as mulleres non éramos o que somos, o que a rebeldía. É que unha muller, para o sistema, ten que ser dócil, ten que estar ao servicio do home. Na miña casa éramos 4 mulleres e non había que renderlle pleitesía. Claro, a túa xeración tivo moitísimo máis difícil. A miña xeración moito máis fácil que a túa, moito máis. Pero precisamente por esa facilidade, ou por esa liberdade que nos herdamos, gracias a vos, por esa liberdade, moitas veces creo que nos acomodamos. Que nos acomodamos pensando que simplemente por cuestionar determinadas cousas no noso día a día xa somos feministas e no noso día a día xa nos comportamos xustamente. E eu creo que non é así, precisamente porque esa unión da que ti falas, que eu concordo absolutamente contigo en que é básica para avanzar, porque estamos nun estadio abraiantemente, eu creo que estamos estancadas en certa medida, non? Esa unidade non existe a día de hoxe. Mira, a educación que nos dan é unha cousa. A autocrítica é outra. É dolorosa, pero é simplemente cuestionarte, bueno, cando estás soa, cando non tes a ninguén que te agreda, nin que te defenda. Ser dura, porque esa é a base para ser humilde e correctamente dar exemplo. É a escola que todas e todos teríamos que ter. Que faría eu? Que faríamos? Seguirnos educando. Seguirnos educando na nosa intimidade. Para lograr avances, a loita individual é tanto máis importante que a loita colectiva, porque é a que nos vai levar a esa loita colectiva, nos vai levar á unión, sí. Aqueles que ten fama de honrados na vila, roubaronme tanta brancura que eu tiña. Botaron perfume nas galas un día, a roupa de conde puñeron partidas. Nin pedra deixaron en donde eu vivira, sin ar, sin abrigo, morei nas cortinas, o raso cas de dormín nas capillas, con fillos nas anchos que tanto quería.
deshonrada. Bucharonme a vida, fixeronme un leito de toxos e silvas e en tantos raposos de sangue maldita. Tranquilos nun leito de rosas dormían. De rosas dormían. Salvademos xuíces, berrei tolería. De min se mofaron, vendeu má xustiza. Bon Dios, axudaime, berrei, berreíta. Tan alto que estaba, bon Dios, non me oíra. Entonces cual loba doente ou ferida. Pillei a fouciña e a serva sentía e a lúa escondía se a fera dormía cos seus compañeiros en cama muchida. En cama mullida, en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas. Dun golpe, dun sollo, deixeinos en vida. E ao lado contenta senteime das vítimas tranquila, esperando pola alba do día. E foi entonces cumpriuse a xustiza, con eles e as leis na man que os ferira. Entonces cumpreuse a xusticia, eu neles e as leis na man que os ferira. Pola man. E foi entonces cumpriuse a xustiza. Eu neles e as leis na man os ferirá. Segue Rosalía sendo, como se chama, inspiración para moita xente, non? Para moitos rapaces que, bueno, rapaces e rapazas novas que siguen musicando os seus poemas. Deben gustar. Sí? Ti crees que aínda se sigue entendendo incluso máis agora que antes, non? Sí, moito máis e ademais o que a min gustábame a poesía, porque é poesía musicada, pero é poesía. Esa poesía protestona. Esa E ti que tes moitas amigas super novas, moito máis novas que a min, crees que agora a xuventude se achega a Rosalía e entende a Rosalía incluso máis Sí. que na túa xeración? Claro que sí, porque nos automáticamente ese tema nas escolas non se tocaba en absoluto, entende? Todo o contrario. E nada que tivese que ver, obviamente, ca rebeldía, nin ca insurxencia, non? Xusto, éramos comunistas. Por calquera cousa. E comíamos a Dios e a su madre, entendes? Non, eso era pecaminoso. De verdad, que bonito é pecar. Ses, que ves ti de Rosalía en min? Pois mira, eu se coñezo alguén que poida ser a Rosalía de hoxe ou da túa xeración, eres ti. Eu, para min, eres un exemplo, igual que foi ela, de libre pensamento, de transparencia, de bondade, de humildade, de unha humildade increíble, pero sobre todo se algo vexo en ti de Rosalía, se tuvese que ser máis escueta, que xa sabes que me costa, sería, sen dúbida, o amor a todos os niveis, o amor pola humanidade, o amor pola lingua, o amor polo propio amor, o amor pola terra e a valentía ca que o faz todo. Ti que ves de Rosalía en min? Podía repetir todas as louvanzas que me deche, pero que ti levantas a xuventude, que ti non ocultas a túa raiva contra a injustiza, que ti
na escena e logo na conversa como estamos agora. Está chea de dignidade, está chea de mensaxes, que eres a Rosalía, cantora. Que sentiches hoxe falando aquí nesta conversa? Aquí. Non, sí, falando comigo, que sentiches? Xusto aquí, non? Onde ela estivo, onde ela... Bueno, a min cada vez que veño á casa de Rosalía, veño a sabendas que ela deixou aquí moito dela e sei que esa enerxía non se foi. De aquí. E que está, que cada pedra ou cada moble está impregnado de Rosalía. Eu creo que ti compartes con Rosalía tamén a soidade que as mulleres transgresoras, as mulleres que fostes máis alás, que fostes grandes mulleres, sempre experimentaron e seguirán, por desgracia, ou seguen experimentando, non? Cando unha muller como ela era ou como ti eres libre, segue sendo condenada, moi poucas persoas a comprenden, moi poucas persoas a acompañan, non? Moi poucas persoas a fan sentir entendida. Ela probablemente foi unha dos seus grandes sufrimentos, non? A incomprensión, a inadaptación, probablemente un dos teus grandes sufrimentos tamén, non? Ser sempre incomprendida, non? Sentir que non te adaptabas, que non encaixabas, non? Non. Porque non foches unha muller do teu tempo para ben, no bo sentido, igual que Rosalía non foi unha muller do seu tempo, case nin deste tempo, porque para este tempo tamén tería resultado demasiado explícita e demasiado directa, non? Decir as cousas dun xeito bastante directo. Non cabe duda que ela tería que calar. Hoxe tería que seguir calando. Hoxe tería que seguir calando. Querida, que si vivira físicamente Rosalía hoxe, podía facer unhas tertulias ou ir ter un partido feminista. Pero sería moi criticada hoxe. Rosalía sería moi criticada. Claro. A verdadeira Rosalía, non a Rosalía que nos venden. A verdadeira Rosalía sería moi criticada, pero eu creo que a verdadeira Rosalía iría ser tomar unhas cervexas contigo e comigo, non iría con algúns por aí que a deixan quedar como unha miña xoia. Probablemente levaríase mellor con nós, non? Era Rosalía. O que eu dixen de min, non hai comparanza, Non, claro. Non, por favor. Bueno, hai comparanza na inadaptación e na incomprensión que sufristes tamén. Nena, sí, pero ela tiña unha cultura, hai que leer El Caballero de las Botas Azules, que incluso ela fai unha autocrítica. Unha autocrítica que hoxe en día aínda moitos intelectuais non se atreven a facer de si mesmos. No prólogo, por exemplo, de Cantares de Galegos, ela di o mesmo que ti dis de ti mesma, que ela non sabe escrever, que lle perdoen todas as faltas que poida ter porque ela non é unha grande escritora, non? Eso dilo ti de ti mesma. Ao final caracterízavos a ambas a humildade, porque as dúas tedes o mesmo discurso que é a miña lingua é unha lingua maravillosa, a miña terra é unha terra maravillosa, pero eu non son unha poeta maravillosa, e si o sodes. Eu creo que nas composicións de Rosalía se ve unha forza e é capaz de transmitir os sentimentos cunha intensidade brutal, por exemplo, en Negra Sombra, non? Que é un poema que a mí me parece
terriblemente perfecto, e pásame con poemas teus, por exemplo, o poema que eu musiquei agora para liberar as arterias, que é ese no que dis: quero sangrar as feridas para liberar as miñas arterias, non quero facerme escrava da ponzoñosa das enreiras, e quero sentir como penetra polos ríos das miñas veas o vivificante recendo das vosas primaveras. Eso escribíchelo ti. E iso é impresionante para min. É maravilloso que me dera a min poder escribir iso. E creo que outra cousa que compartes con ela é a capacidade de convertir o sufrimento en alento para os demais, porque a min ela dame alento, pero ti tamén mo das. E daslo a moita xente das xeracións. Pero con outra calidade, neniña. Bueno, ca túa, con moita calidade, non. E para min, hoxe, estar aquí na Casa de Rosalía, que é algo como que, bueno, eu tamén son atea como a ti, pero aínda sendo atea, eu sí creo moito na enerxía, non? Bueno, estar con dous, bueno, dos meus referentes, ao final, non? Xuntas aquí as tres, non? De algún modo, en primeiro lugar é unha honra. E é moi emocionante porque, aínda que resulte así un pouco tal, creo que é un momento moi importante dentro da miña vida, que algún día o recordarei e que para mí será case, bueno, dentro da miña historia un momento histórico, non? Que é o momento no que compartín unha conversa con unha das, bueno, para min a poeta galega viva que máis admiro, que eres ti, ca poeta galega que por desgracia xa non está físicamente que máis admiro, que é ela, non? Para min é unha honra. Así que moitísimas grazas por conversar hoxe comigo aquí, porque me fixeches moi feliz e unha privilexiada, que sei que moita xente que nos está vendo querería vivir este momento contigo e non pode vivilo. Bueno, poderá vivilo, pero hoxe vivino eu. Moitísimas grazas por permitirme vivir isto, Luz. Bueno, iremos indo, non? Iremos marchando.